vos vou a narrar a historia do asubiador. Un neno e o seu pai traballaban nunha tienda da aldea. Axudáballe a facer encargos. Cando pasaban os anos, o pai xa era moi vello para ir a repartir os paquetes ás casas. Cando o neno estaba facendo un encargo, un duende o asaltou. El non daba crédito. Madía leva! O duende quitoulle todo o que levaba. 2 litros de aceite, 4 kilos de castañas e 2 kilos de foriña. O duende quitoulle todo o que levaba e desapareceu entre a maleza. O neno volveu para a casa desolado. Non sabía como lle iba a explicar ao seu pai o acontecido. O pai pensaba que era unha trola, entonces volveu a darlle ao neno o encargo, porque había que levarlle ao señor Juan, pero estaba oscurecendo. Mentras o neno recorría a estrada, estaba atento para que non lle volvera a suceder. De súpeto, o neno empezou a escoitar ruidos. Era o duende outra vez. O neno correu para agocharse e ver o que sucedía. O neno veu como o duende metía un neno no saco. Di a lenda que os come ao chegar a casa. O neno mexou por el do medo. Paseniñamente, o neno segueu ao duende a ver se a lenda era certa. Chegou á cova. Os osos estaban amontoados a moreas. E o neno veu como o duende comíase ao neno do saco. Botou a correr. O neno dase conta de que ten que levarlle o encargo a Juan. O duende o está perseguindo. Chegou á casa de Juan sen forzas. Juan contoulle a lenda do asubiador. Si un duende che ven por detrás, silbar che pode salvar. Agradecido a Juan, doulle unha aperta polo seu consello. Cando o neno estaba a unha distancia considerable da casa de Juan, escoitou como Juan caía nas fauces do duende. Cando o neno estaba moi cerca da súa casa, parou a descansar, porque non podía máis. E de súpeto apareceulle o duende por detrás. O neno aterrorizado silbou con todas as súas forzas. Ao duende reventáronlle os tímpanos e quedou petrificado para toda a eternidade. E así acaba esta historia de Samaín. 3, 2, 1! Ao duende reventáronlle os tímpanos e transformouse en vaca de Xanceda. Ao duende reventáronlle os tímpanos do silbido e transformouse en muñeco do Samaín para toda a eternidade. E o trasno converteuse